Agora cunha composición do noso buzuquista e arpista Kiko Comesaña que se chama gali@matías.tacón. E o que quería reflexar nesta composición é esta sorte de totum revolutum que supón ter moitísima información e unha capacidade bastante ínfima para procesar todo eso. O noso cerebro non dá acougo con tanto estímulo que recibimos ao longo do día. Dice por aí que o que leva o New York Times durante unha semana é moito máis contido do que podía aprender en toda a súa vida unha persoa do século XVIII, así que imaginadevos a que volumen de información estamos realmente sometidos. En fin, queda aí como reflexión. gali@matías.tacón.